Eu son, sobre todo, unha profesora, digamos así. Entón, moita da miña investigación é porque eu quero coñecer para transmitir. Porque, por un lado, coñecendo, somos máis orgullosos do noso, valoramos millor a contribución que outros fixeron antes de nós, que ademais será importante, unha vez que un ten a boa nova, poder transmitir. Creo que é un espazo de encontro extraordinario entre persoas que teñen distinto tipo de ideoloxías, pero que teñen un lazo común, que é o seu interese na defensa e na promoción da cultura galega. E que, ademais, fan isto nun ambiente que é independente do poder político. Por un lado, representa o tecido institucional do país que está alrededor da cultura e, por outro lado, representa o esforzo de persoas e colectivos que tamén están involucrados en que a cultura galega se afiance e avance. Nada se fai sobre o baleiro, nós estamos ligados á danza, orgullosos dunha tradición. Esa danza cultural que temos é un potencial extraordinario que nós debemos aproveitar. O que non debemos quedar é na recreación continua da memoria e da danza. Eu creo que sería injusto non recoñecer que as novas xeracións de galegos, e falo desde logo de xente moito máis nova que a min, están creando cultura moderna, cultura instalada no século XXI e que non o fan sobre un baleiro, non o fan sobre fume, sino que o fan orgullosos dunha tradición que se une con todos os danceiros. Eu nacín á beira dunha ría, sinto-me vinculada á cultura marítima. Creo que é un legado impresionante que Galicia foi tamén sempre, pola súa propia posición xeográfica, un país marítimo. Temos un océano que nos une, non un océano que nos separa. O mundo atlántico é un mundo en que nós temos que proxectar a cultura galega actual, porque tamén foi un mundo no que se proxectaron moitas xeracións de galegos con anterioridades. Uns pola vía da emigración, outros pola vía do exilio e outros pola vía do traballo nos barcos que van desde un polo ao outro polo. Hai barcos galegos nas dúas beiras do Atlántico. Nós somos coñecidos en todo o planeta porque este é o final dun camiño. Os camiños son, eu sempre insisto niso, son camiños de ida e volta. Nós teríamos que aproveitar que nesa gran rede de camiños, que son os camiños de Santiago, Galicia é coñecida. Por tanto, temos que exportar a través desa rede de camiños, que é unha rede cultural de importancia extraordinaria, temos que exportar a cultura galega actual. A cultura é un dereito que todos os individuos desta comunidade, que é Galicia, esta comunidade humana que somos os galegos, teñen dereito a esa cultura, teñen dereito a gozala, teñen dereito a creala e teñen dereito a que a cultura dos seus ancestros se legue millorada aos seus fillos. Entón, cando falamos dun dereito, é un dereito para todos. É un dereito para homens e para mulleres, para nenos novos e vellos, para persoas do mundo rural e do mundo urbano, para da Galicia costeira a Galicia interior, da Galicia atlántica, da Galicia oriental. É un dereito para todos. Nós temos que garantir que todos teñen acceso ao disfrute e á creación por igual.